Acordo a tres bandas entre Vilagarcía Caldas e Zona Franca para impulsar a ampliación do polígono do Pousadoiro. Os alcaldes e o delegado do ente estatal asinaron hoxe un convenio polo que Zona Franca se compromete a mercar os terreos e levar adiante o proxecto. Nosotros no solo hacemos espacios empresariales, sino que nuestros espacios empresariales los dotamos también de contenidos. Tenemos centros de negocios como el de Nigrán, como el de Porriño, como los de Vigo, y tenemos también naves en regímenes de alquiler. ¿Eso qué ventaja tiene? Que el pequeño empresario o el mediano empresario, que a veces se tiene que endeudar para poder hacer una nave, pues en ese caso esa inversión, ese apalancamiento, lo hacemos desde la zona franca para dar una oportunidad. O polígono medraría cara ao lado sur, duplicando a superficie existente con 200.000 metros cadrados máis. Dende os concellos insisten en que existe moito interese nesta ampliación dada a localización do Pousadoiro. Estratéxica, cerca do porto, cerca dos enlaces ca autoestrada ca AP9, é fundamental para que calquer vila pois poida seguir desenvolvéndose, seguir indo a máis, ter empresas e ter empresas de calidade. Que ninguén o tome tampouco como querer molestar a ninguén, sino o que se está facendo é, pois xa que non existiu interés por parte da Xunta de Galicia en ampliar este polígono do Pousadoiro, pois estamos buscando un socio, evidentemente, un socio inversor, un socio capitalista que está pensando en Vilagarcía, que está pensando en Caldas e que nos vai axudar a desenrolar este proxecto. Regades, Varela e Pérez sinalaron que agora a Xunta de Galicia tería que facer unha modificación puntual para permitir o cambio de promotor, que até o de agora é Xestur. Así as cousas, Zona Franca ábrese a escoitar propostas do Goberno autonómico. Con esta asinatura deste convenio que se está pedindo é, mire, a usted solo lle pedimos que tramite a modificación puntual. O promotor, o que vai a facer o investimento, o que vai a facer o esforzo principal, vai a ser Zona Franca, así que, home, creo que poucos negocios poden ser tan ventaxosos para a Xunta de Galicia, así que espero que o tomen como debe ser, como unha pois colaboración entre entidades e que resposten rapidamente, claro. Pero incluso si la Xunta de Galicia nos quiere plantear otra cosa, pues nosotros la vamos a recibir. Es decir, si quieren seguir participando en este proyecto con el 50%, nosotros no vamos a ser excluyentes con la Xunta de Galicia. Regades insistiu na importancia de levar adiante esta ampliación para seguir creando solo industrial e asegurou atraer novos emprendedores.